de anos, cumpre 30 anos, nada menos que 30 anos, a Mesa pola Normalización Lingüística. Hoxe imos reservar o último treito do programa para falar co seu presidente, con Marcos Maceira. Hola, Marcos, moi boa tarde. Moi boa tarde. Grazas por aceptar o convite, por estar hoxe connosco. Grazas a vos por convidarnos. Bueno, para falar dos 30 anos da Mesa pola Normalización Lingüística, moi intensos, con moito traballo detrás. Leva vostede de presidente 2 anos e medio. En todo caso, 30 anos despois, segue sendo necesaria a Mesa pola Normalización Lingüística. Por desgraza, sigue sendo necesaria a Mesa pola Normalización Lingüística 30 anos despois de que, a raíz dun encontro entre diferentes entidades, se acordase precisamente a fundación da Mesa, non? Daquela avaliábase a situación do ensino, hoxe un pouco máis diferente, mas tamén ten cousas moito peores do que eran hai 30 anos, avaliase a situación na xustiza, na administración, e hoxe, por desgraza, como dicía, é un aniversario agridoce, non? Por unha parte demostra que sigue sendo necesario defender a lingua galega, mas por outra tamén que existe unha sociedade galega disposta a mobilizarse e a actuar para que a súa lingua siga existindo, que ao final é tamén a propia existencia do povo galego tal e como o coñecemos, non? Bueno, nese sentido, na mobilización da sociedade, vostedes fixeron moito, non? Aí supoño que se poden apuntar ese tanto, non? Sí, e mesmo de que a regresión en dereitos lingüísticos que se están vendo tamén nos últimos anos non fose a máis, ou mesmo avances en dereitos lingüísticos, non? Se existir no seu momento a lei de revolución lingüística foi porque naquele momento unha sociedade que se mobilizou. Se hoxe hai unha Carta Europea de Linguas minorizadas que tamén nos protexe a nós como galego falantes, é porque a sociedade galega tamén se mobilizou. Se houve avances en canto a lingua galega é porque a sociedade actuou, ou mesmo se hoxe temos servizos de diferente tipo en galego é porque houve actuación da sociedade, non? Desde aqueles letreiriños que sacaba a Mesa por aquel tempo, por 86, 87, 88, das rebaixas, que hoxe é algo moi normal, non? Mas daquela non era tanto. Eses pequenos avances foron conquistados pola sociedade, por desgraza, moitas veces en solitario, non? Mas tamén é parte do noso orgullo, aínda que, evidentemente, nun país normal tampouco existe, non? Nos países avanzados de Europa, onde a súa lingua normal non existen organizacións como a Mesa, ben, é algo positivo para eses países, non? No noso fai falta, e fai falta tamén que medre e que haxa máis conciencia ao redor da lingua galega. En estes momentos, 30 anos despois, cales son as prioridades, o máis urxente que ve a Mesa, onde ten que actuar, sí ou sí? Son moitos ámbitos, podemos falar do ensino, da xustiza, da administración, das relacións económicas, empresariais, son moitos ámbitos. Todos, en todo? Todos, son todos. A lingua existe na sociedade, e ten que existir, e temos que ter dereitos, porque somos iguais, somos persoas iguais aos que falen calquera outra lingua, e esa igualdade tens que traducir no día a día de cada un. Agora mesmo, hai convocada precisamente para a semana que ven unha concentración diante da sede do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza por unha sentenza que retrocede precisamente nos dereitos lingüísticos que foron conquistados nestes últimos 30 anos, non? Que concretamente o uso do galego por parte das administracións locais. Ben, é agora mesmo, digamos, o elemento da actualidade, mas a lingua galega como lingua viva tamén ten que estar presente en todos os ámbitos onde unha persoa normal se move, onde un quere facer a súa vida con normalidade e quere facela en galego sen ningún tipo de impedimento, non? Claro, e hoxe en día, no 2016, é posible vivir 100% en galego? Pois non é, hoxe mesmo, ou mañá, perdón, comeza a campaña da declaración da renda. Se un vai hoxe a unha oficina de Facenda, vai ver como non ten os impresos máis elementais en galego, non? A mí mesmo aconteceume de ter que facer os formularios que son veñen xa feitos pola propia administración para calquera en castelán, ter que redixilos outra vez en galego para poder presentalos simplemente porque quero exercer como galego falante, non? Ou a situación no ensino onde hai limitacións para o uso do galego. Son cuestións moitas, precisamente, ademais, denunciadas hai pouco polo Comité de Expertos do Consello de Europa para a Carta Europea das Linguas Regionais e Minorizadas, non? Son cousas que mesmo a nivel internacional non se entenden, mas que suceden todos os días no país e que son límites moi graves para a vida normal da cidadanía. O máis importante de todo é que un lle que ir a súa lingua, claro, iso é o esencial, non? O máis importante. As linguas que son normais e son faladas por todas as persoas, independentemente da súa situación social, ideolóxica, económica, etcétera, etcétera. A iso aspiramos nós, a que independentemente da nosa situación persoal podamos falar galego con absoluta normalidade. E ademais, a situación dunha lingua normalizada é característica dos países desenvolvidos, non? Por poñer un exemplo, na lista de países máis desenvolvidos das Nacións Unidas, Noruega, que un país que até hai 100 anos tiña a súa lingua minorizada como a nosa, hoxe encabeza esa lista das Nacións Unidas, non? Se damos a volta, Níxer é o último país, o país máis subdesenvolvido do mundo, según as Nacións
Nacións Unidas, nese país existen varias linguas e ninguna das linguas propias dese país están normalizadas, non? Entón, é unha característica falar a lingua propia de cada un, tela presente e impulsala, é unha característica dos países desenvolvidos. E iso tamén o queremos nós, todos e todas, e iso creo que é unánime para o noso país, para Galiza, non? Bueno, quédame 4 minutos, pero de conversa. Quero tamén abrir a mesa por se alguén quere facer algunha pregunta, algunha observación, que poidan facelo. Sí. Rápidamente todos, por favor. Eu quería preguntarlle que balance fan destes anos que levan na mesa do uso que facemos os galegos e as galegas, se temos mellorado, falámoslo mellor, coñecémoslo mellor, como está ese asunto? Todos os datos sociolingüísticos desde hai moito tempo indican que a utilización do galego está a baixa, non? Nos pensamos que de alguma maneira lóxico nun contexto sociopolítico onde precisamente falar galego, facelo con normalidade, como é a normalidade que fai un cidadán de Albacete en castelán ou de Berlín en alemán, pois en Galiza ten moitas dificultades, non? Iso influe para que cada vez utilicemos, ou que se utilice no noso país, menos a lingua galega, mesmo habendo problemas de transmisión xeracional, que son, isto dio a propia UNESCO, non? É algo elemental, fundamental para calquera lingua. Nese sentido, a avaliación é negativa. O positivo, se quixéramos buscar algo, é que tamén cada vez hai máis xente consciente desta situación e disposta a actuar para mudalo, non? Iso observámoslo pois desde o aumento de socios e socias na Mesa para a Normalización Lingüística, o aumento nas persoas que se mobilizan todos os días ou que fan pequenas cousas moi sinxelas e moi simbólicas ás veces, mas que tamén contribúen a que a lingua galega mellore, non? Hai moito activismo social diverso, plural, ao redor da lingua galega, e iso é o positivo deses 30 anos, non? Nas redes avanzouse moito tamén, nas redes hai moito. Sí, máis tamén hai que dicilo, foi precisamente iniciativas sociais, non? Que teñamos hoxe Twitter en galego foi unha iniciativa social que se chama Twitter en galego, que promoveu iso. O Facebook en galego foi porque houve persoas que traduciron sin axuda da administración, tamén hai que dicilo, que se preocuparon de traducir o Facebook en galego. As campañas que hai hoxe para que Google utilice, por exemplo, a toponimia galega correcta, non? E a pesar diso vemos como hoxe na P9 hai un letreiro que pon La Toja, non? Temos a administración ás veces doe e actúa ao revés do que actúa a sociedade moitas veces. 2 minutos, Pero a pesar eso que de todos os avances, do Twitter en galego, de todo o que se está mellorando, entendo que do que diste que en número de falantes estamos peor que fai 30 anos. Non, digo eu, dio o último estudo do Instituto Galego de Estadística, pero non peor, nese sentido, muitísimo peor. A pesar diso, o que digo que hai máis xente consciente desa situación, probablemente da que xa hai 30 anos, agora o galego, evidentemente, falase menos, non? O que non pode depender isto é só da iniciativa social, de entidades como a Mesa para a Normalización Lingüística, ten que haber unha aplicación tamén da administración, unha actuación política clara por parte de todo o mundo. Nos isto impulsámoslo hai pouco nunha declaración de unidade de todas as forzas políticas, pero unha orientación clara para repor e para rehabilitar a lingua galega, non? Iso é algo absolutamente imprescindible se queremos seguir teño que despedir, pero precisamente digo. A eso iba eu, non? Se vemos que o descenso de galegofalantes é tan importante, que debemos facer? Ou as institucións que deben facer precisamente para revertir esa situación e que o galego se normalice e que sexa a lingua habitual de uso da maioría da poboación? Eu penso que non deixar só a sociedade nin as organizacións de sociedade civil como é a Mesa, como son outras moitas que existen, actuando. No noso caso actuamos prácticamente sós, sin prácticamente axuda das institucións autonómicas, non? Como a nosa, podo citar outras moitas. A administración e o goberno galego tense que comprometer a que o galego, incluso legalmente, teña as mesmas condicións que ten o castelán en Galiza. A diferenza son de 500 disposicións legais a favor do castelán contra menos de unha dúcia a favor do galego, non? Esa é a realidade actual. Vai ter que volver outro día, que teño que despedir o programa, e tamén a vostede. Grazas a todos, Marcos Maceira, e os convidados de hoxe, como